O Concello de Taboada anunciou que aplicará unha bonificación do 40% no IBI aos establos en funcionamento no municipio. Esta medida levouse a cabo a raíz da recente revisión catastral que tamén grava este tipo de construccións, e tendo en conta que a actividade agrogandeira é unha das principais do municipio. Anteriormente os establos non cotizaban IBI, non? Entonces a partir de ahora, pois, que esta revisión catastral van a empezar a cotizar IBI. O cal desde o concello, como bueno, non somos un mero somos un concello meramente agrícola e gandeiro, pois bueno, desde o concello, pois, por unanimidade de toda a corporación, aprobamos unha bonificación para o IBI dos establos con vistas a que entre xa na próxima anualidade, non? Como o tempo apremiaba, pois bueno, tivemos que aprobar no último pleno a modificación da ordenanza e timo solo de plazo a semana que ven para que poda entrar, xa, no, como dicía, no 2018, para que a xente presente a documentación. Entón, polo tanto, bueno, por eso é un pouco para aproveitar a vosa difusión a través de Televinte para que todos os gandeiros que podan acollerse a esta bonificación, pois, se apunten, non? Non hai verdadeiras inversións grandes que bueno, que supón teñen unha valoración catastral bastante grande, e nós o que tratamos con isto, pois, é de axudar a que axudarlles con esta bonificación a que paguen menos e podan seguir desarrollando ben a súa explotación agraria, non? Deberán achegar a documentación antes de final de ano, a última semana do mes de decembro. No caso das construccións dedicadas á actividade do sector primario, precisan acompañar o certificado de facenda no que conste a situación censal do titular da actividade, a titularidade catastral do imoble, o certificado de que o suxeito pasivo está exento de débedas coa facenda estatal e autonómica, coa Seguridade Social e co Concello. Finalmente, deben achegar un xustificante do recoñecemento de explotación ou licenza de actividade. En principio vai ser unha bonificación dun 40%, porque o informe da secretaría non, digamos, como non tivemos unha cuantía exacta do que podemos recaudar, non podíamos aumentar máis. Isto non quere dicir que po ano que ven, se a cuantía da recaudación pois nos lo permite, pois podamos incluso aumentar a bonificación. Pero, bueno, en principio vai ser unha bonificación dun 40%, e o único que nos, que, como eu dicía, quero aproveitar a través da difusión vosa de Televinte, pois que a xente se coñeza o tema e que podan solicitar, aunque xa se mandaron mandos e se puxeron por aí suficientes papeles, se mandaron mandos a todos os pedanos e a todas as parroquias, pero bueno, simplemente como son papeles que necesitan tempo para que vayan xa preparando. Si queren, pois poden acercarse aquí ao Concello, dáselles unha copia da relación de documentación que teñen e poden ir preparándoa para xa na semana que ven, pois presentala aquí no Concello e podes acoller a bonificación do 40%. Ao mesmo tempo, tamén temos outra bonificación para familias numerosas que no IBI tamén para as súas casas, nas viviendas das familias. Se a xente, pois, tamén pode vir aquí a informarse para poder acollerse a dita bonificación.